De sons como concepto moitísimo máis moderno, ¿no? Posteriormente faremos sobre o famosísimo capricho de Paganini en la menor, que é coñecido porque moitísimos compositores se inspiraron neste mesmo estudio para facer diferentes obras. Pois, o americano James Barnes fai unha obra en tres seccións, tres grandes seccións para a banda, onde empeza presentando todos os instrumentos, todas as cordas da banda, coa súa personalidade, coas súas características máis evidentes, ata que pouco a pouco se transforma nunha linguaxe moderna americana e acaba saindo, digamos, a propia personalidade do compositor actual, ¿no? Thank you.
que se me pase recordaros que mañana empieza un ciclo de teatro aquí en el auditorio, pero pedir un fortísimo aplauso para la presentadora Paula, magnífico, magistral. Bueno, ahora chamaría a nuestro director de día a día, ano tras ano, 50 años, José Iglesias, por favor, acércate. José Sotero, famoso en toda Europa, que fai con especial dedicación para a Unión Musical de Valladares, para estes actos importantes. E ahora sí, como non, David, deixame o cuadro. Sí, pues nada, que dicir despois de todas estas palabras, non? Solamente sí que quero transmitir, compartir con vos unhas palabras que lle dixen antes aos músicos que me salen totalmente do corazón, son totalmente sinceras, e é verdad, cando vas a dirixir de convidado a algúns sitios, ás veces xúntase todo, e que foi este o caso, non? Temos uns corazóns humanos maravillosos, unha atmósfera e unha calidez na maneira de ser desta xente tremenda, e ademais está unha calidade artística moi, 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 moi grande. É dicir, están todos os ingredientes para ser unha grandísima banda como é. Entonces, seguid apoiando porque tedes un tesouro en Valladares, isto vale moito. Un aplauso para os músicos.